Boas noites, tal e como se prevía, esta tarde aprobouse no Pleno a proposta do Goberno local lucense para as inversións con cargo aos remanentes. Aprobouse cos votos a favor de Partido Popular e Partido Socialista e cos votos en contra do Bloque Nacionalista Galego. Populares e socialistas defenderon este acordo para responder ás necesidades dos lucenses. Sen embargo, a voceira nacionalista, Paz Abraira, afirmou que con isto asistimos ao nacemento dun pacto non público entre PP e PSOE. Incluso foi máis aló e asegurou que neste acordo entran outros aspectos como aprobar o 5% pendente do PXOM, xa que Partido Popular e Socialista se quitan así de enriba esa pataca quente. Populares e socialistas negaron a existencia de acordos de urbanismo ou incluso referidos ao Garañón, aínda que si admitiron unha predisposición a desbloquear a parte pendente do PXOM en beneficio da cidade. Fomos capaces, neste caso, entre o Partido Popular e o Partido Socialista, de chegar a acordos porque todos vimos que era necesario chegar a un acordo para defender e facer posible eso que ninguén dubida que é necesario. E por qué? Porque falamos de beneficio público. Non falamos de defensa a ultranza de posicións políticas. Agradecemos e damos a benvida ao Partido Popular logo desas conversas para chegar a un acordo para aprobar esta proposta do Goberno e tamén lle decimos que o BNG, cando decida non autoexcluirse destas conversas tan necesarias neste momento para o Concello de Lugo, será benvido, como non podía ser de outra maneira, a estas negociacións para poder levar ao pleno de xuño un acordo de inversións. Estamos asistindo a un nacemento dun pacto non público entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Por eso é o portavoz socialista quen fai a intervención neste pleno e non é a concelleira de Economía. Porque aquí o menos relevante son os gastos dos remanentes. Aquí o relevante é o acordo que se está suscribindo entre dúas forzas políticas que se sustentan unha a outra. Deberon atender a esa chamada na defensa do bipartidismo, agora que estamos ás portas dunhas eleccións que fixeron desde as súas cúpulas para chegar a este acordo. Por certo, un acordo semellante ao que chegaron no Concello de Vigo. Cada un somos o que facemos no noso día a día e cada un é responsable dos seus actos. Vostede, señora Paz, será responsable dos seus. E o mellor o que buscan son outras cousas. Nós temos moi claro o que defendemos. Fomos elexidos para defender os intereses dos lucenses e nesa tarefa nos estamos empeñando. Outros, o mellor, ya hai que revisar pactos anteriores. Este pacto, que ainda non chegou, o único que temos é un acordo para o que ven hoxe a pleno. O resto se decidirá no seu momento. Ten boa pinta, pero hai que esperar a rematalo. E, desde logo, non faltan flecos. Faltan máis cousas que interesan aos veciños de Lugo. E aí estaremos, para defender os intereses dos veciños, non para defender unha tenencia de alcaldía para nosotros. Outros, ao mellor, terían que dar esa explicación. Vostede, en lugar de que fora o pacto PSOE-PP, ao mellor prefería, señor Álvarez, Paz, para recuperar vostede o sillón que perdeu. Esa é outra historia. Nós non llevamos por aí. A conselleira de Traballo avanzou hoxe en Lugo que todos os indicios apuntan a unha baixada do paro no mes de abril. Beatriz Mato tamén dixo que as cifras dos 2 últimos meses foron positivas dentro do que cabe. A conselleira de Traballo, Beatriz Mato, dixo hoxe que os datos do paro levan 2 meses cun comportamento positivo dentro do que cabe. Por iso agarda que as cifras correspondentes ao mes de abril, que se darán a coñecer mañá, sigan nesa tendencia. A verdade é que levamos 2 meses cun comportamento dentro do que cabe positivo. No mes de febreiro, no mes de marzo, baixou o desemprego na nosa comunidade e históricamente todos os indicios apuntan a que o mes de abril, como todos os abrís, tamén baixe o desemprego. Por lo tanto, nos esperamos seguir afondando neste camiño de baixada
do desemprego no mes de abril, que, por suposto, tamén esperamos que coincida co incremento da afiliación á Seguridade Social, porque o mellor indicador que existe da posible recuperación económica na que estamos agora comenzando é precisamente a afiliación á Seguridade Social. Por lo tanto, mañán coñeceremos esos datos. A titular do Departamento Autonómico de Traballo fixo estas declaracións durante a entrega de diplomas aos 24 desempregados que participaron en Lugo no obradoiro Urbs Lucus, especializado na digitalización de documentos. Os participantes levaron a cabo a digitalización e posta en valor do fondo documental pertencente ao patrimonio histórico, cultural e arqueolóxico lucense. Nesta iniciativa, a Consellería colaborou co propio Concello e invertiu 215.000 euros. A verdade é que esta fórmula que se chama Obradoiro de Emprego, no que dende a Xunta de Galicia estamos a investir neste ano 2014 10 millóns de euros para facilitar a mellora da empregabilidade de preto de 1.400 galegos e galegas, nos creemos firmemente nesta fórmula por dúas razóns, basicamente. A primeira de todo porque se fai en colaboración co Concello, neste caso co Concello de Lugo, porque vai a dar resposta a unha demanda das necesidades que ten o Concello, neste caso, insisto, hoxe nos atopamos aquí no Concello de Lugo, e por outra parte, para mí é importante non só dar resposta a distintas necesidades que plantexen os concellos, o máis importante para min é que esta formación vai a estar acreditada, é dicir, estos 24 mozos que neste obradoiro, no obradoiro de Lugo, van ter un certificado oficial homologado, recoñecido non só en Galicia, sino no Estado, e, polo tanto, eso garante unha mellora de oportunidades para a entrada no mercado laboral. Durante este acto, o alcalde de Lugo, José López Orozco, aproveitou para pedirlle a Beatriz Mato que o seu departamento siga confiando en Lugo para levar a cabo este tipo de iniciativas en prol do fomento do emprego. As eleccións ao Parlamento Europeo están cada vez máis preto. O presidente do Partido Nacionalista Vasco asegurou esta fin de semana en Lugo que ve en Compromiso por Galicia unha formación xemelga coa que concorrer ás eleccións europeas. O presidente do Partido Nacionalista Vasco, Andoni Ortuzar, presentou en Lugo a candidatura Coalición por Europa, na que conflúe xunto a Compromiso por Galicia, ademais de Convergencia e Unión e Coalición Canaria. Ortuzar asegurou que ve en Compromiso por Galicia unha formación xemelga e cunha clara vocación europeísta. Somos nacionalistas, creemos en Euskadi, pero creemos que Euskadi y toda su potencialidad solo va a desarrollarse en Europa. Y hemos encontrado aquí en Compromiso por Galicia un alma política gemela prácticamente, su forma de entender Galicia y su incardinación en Europa y su forma también de ver la política, de ver el modelo de Estado se parecen mucho al del Partido Nacionalista Vasco, así que somos muy optimistas de cara a una colaboración entre ambas formaciones, que tiene un primer trayecto el día 25 de mayo en las elecciones europeas. Decía Paulo que apostamos por otra Europa. Nosotros no entendemos a Euskadi, no entendemos a Galicia fuera de Europa. Esta fin de semana tamén estivo en Lugo a candidata da Agrupación Galega de Esquerdas. Lidia Senra reuniuse con agricultores para trasladarlles a necesidade de cambiar a política agraria común. A candidata da Agrupación Galega de Esquerdas ás eleccións ao Parlamento Europeo, Lidia Senra, mantivo un encontro con agricultores e profesionais vinculados ao sector primario para analizar a política agraria común. Senra manifestou o cambio que precisa a PAC e trasladoulle os asistentes as propostas de cambio que desexan para que esta sexa máis xusta. Unha política agraria que se base na soberanía alimentaria, é dicir, no dereito dos povos, neste caso no dereito do pobo galego, a decidir a política agraria e alimentaria que máis interesa. En segundo lugar, unha política agraria que xenere alimentos sanos e de calidade para a cidadanía, unha política agraria que permita que os labregos e labregas que producen eses alimentos vivan da súa actividade como labregos e labregas, e unha política agraria
que valorice e que enfoque a produción como prioridade para os mercados locales e de proximidade. Como vamos a intentar conseguir todo isto? Bueno, pois vamos intentar conseguir todo isto traballando no grupo da esquerda rupturista que quere romper cas políticas neoliberais. A PAC é unha política neoliberal tamén e vamos intentar pois traballar desde o grupo facendo forza e provocando ou intentando, na medida das nosas posibilidades, provocar o cambio necesario da PAC. A ampliación do consistorio lucense deixou á vista restos dunha antiga basílica do Foro Romano da cidade. Estes restos serán musealizados no lugar dentro do edificio que se destinará a un centro de novas tecnoloxías. Un anaco da Basílica do Foro Romano. Isto é o que apareceu durante os traballos de escavación do solar contiguo ao consistorio e no que se vai construir o edificio de novas tecnoloxías. De feito, os muros actuais do inmoble están apoiados na cimentación romana, motivo polo cal, desafortunadamente, están arrasados e non apareceron outro tipo de restos que poidan dar máis datos sobre a época. Por traballos anteriores que xa se fixeron na plaza, pola planimetría de Lugo Romano, estános coincidindo con un tramo da Basílica do Foro, do que aparece o muro da fachada oeste, o que pecha esa basílica, o que está aí detrás ao fondo. E despois, en todo o resto do solar, o único que aparece é a preparación do terreno para a construcción desa basílica. Pero claro, sendo un espacio público e non sendo espacio doméstico, desafortunadamente non aparece ningún tipo de material, nin resto, que nos ofrezca unha cronoloxía concreta. Aparecen simplemente preparacións en distintas capas de preparación do espacio no que van a construir e restos dos morteiros que utilizan para esa construcción. O que queda desta basílica tamén se musealizará, ao igual que outros achádegos aparecidos noutros puntos da cidade. Como los restos que estamos viendo de la Basílica Romana en parte aparecen bajo los muros medianeros, ya tenemos una resolución que nos llegó el miércoles pasado para poder continuar las obras de este edificio y efectivamente vamos a conservar el cierre oeste de la Basílica, la vamos a conservar in situ y aprovecharemos el local que van a crear aquí para poner, yo creo que dos grandes paneles, uno de planta, incorporando la planta que vemos in situ y de toda la basílica e incluso de todo el foro y otro una recreación en 3D. Yo creo que vamos a darle un sentido especial al lugar para conocer el foro romano, lo poco que sabemos a día de hoy del foro romano. A Xunta de Galicia e o Club Deportivo Lugo asinaron esta mañá o convenio polo cal o equipo albivermello terá a concesión do Anxo Carro durante os vindeiros 10 anos. A través deste pacto, o Goberno autonómico cede gratuitamente estas instalacións ao equipo lucense que terá que facerse cargo de todos os gastos de mantemento e renovación que lle exixa o Consello Superior de Deportes. A Xunta asegura así que o Club Deportivo Lugo poida seguir participando nas competicións dirixidas pola Liga de Fútbol Profesional, como é o caso da Segunda División. Hoxe é un día importante para o futuro e a sostenibilidade do Club Deportivo Lugo. Hai unhas semanas que estaba nesta mesma sala asinando os contratos de patrocinio para os clubes de alto nivel non profesionais e esta asinatura de hoxe o que testemunha precisamente a nosa aposta por todo o deporte en xeral e, por lo tanto, en este caso tamén polo Club Deportivo Lugo. Habería que remontarse ao ano 74, cando a antigua Delegación de Deportes e Xuventude cedeu esta instalación ao Club Deportivo Lugo a raíz da asunción das competencias exclusivas na materia de deporte, decreto de transferencias da 932, esta instalación pasou a manos ao patrimonio da Xunta de Galicia, adscrito á Secretaría Xeral para o Deporte, e é certo tamén que, dende entón,
estaba en vigor ese contrato de aluguer que databa, como digo, do ano 74. O convenio que asinamos, o que poñe en evidencia é que hai que axustarse aos novos tempos, que o deporte ten outras exigencias e, por lo tanto, o Lugo que ostenta a máxima categoría da segunda nacional dende xa 3 temporadas, pois necesita esta instalación para sobrevivir. Nós, dende ano 2009, que chegamos á Xunta, pois tamén testemunhamos a nosa axuda ao Club Deportivo Lugo, porque fixemos unhas inversións moi importantes, preto de 250.000 euros en distintos arranxos do estadio. Esperamos no defraudar e seguir en lo que podamos, a ver si podemos todos seguir en esta línea y que el club siga creciendo y ser uno de los importantes de toda Galicia y en España, ¿no? O Breogán terá que agardar un ano máis para tentar dar o salto á ACB. O equipo de Lisardo, lastrado polas baixas, non puido facer nada ante a superioridade do Burgos. O Breogán terá que agardar polo menos outro ano máis para dar o salto á Liga ACB. O equipo de Lisardo Gómez perdeu no terceiro encontro ante o Burgos e finalizou o seu traxecto por esta temporada. Os lucenses, moi mermados físicamente, viron como os problemas foron a máis cando Bortolusi e Laso se lesionaban aos poucos minutos de entrar na pista, o que deixou totalmente tocado o equipo celeste. Así, o encontro foi prácticamente un paseo pro Burgos, mentres que o Breogán loitaba con todas as súas forzas, as que lle quedaban, por non descolgarse do partido e tentar que o equipo visitante non gañara con tanta autoridade como no segundo partido. Malia todo, o minuto final foi moi emotivo. Todo o Pazo puxose en pé para ovacionar o seu equipo, agradecendo o esforzo realizado ao longo de toda a temporada. Por iso, o remate do mesmo, Lisardo Gómez asegurou que o primeiro obxectivo do club ten que ser reter o maior número de xogadores de cara a vindeira temporada na que quere manter o bloque para loitar de novo polo ascenso. O Club Deportivo Lugo sumou un meritorio empate ante o Deportivo da Coruña. Os de Setién tiveron que remontar 2 goles na segunda metade e a piques estiveron de virse cos 3 puntos. O Club Deportivo Lugo sumou un punto tras a visita do líder, o Deportivo da Coruña, nun encontro no que cada equipo dominou unha parte. A primeira foi de clara cor blanquiazul. O Deportivo, apoiado nunha defensa moi seria, aproveitou prácticamente a primeira ocasión da que dispuxo. Ravelo desfíxose de 2 defensores para deixar só a Ifrán, que bateu a Dani Mallo cun disparo raso e cruzado. Co marcador a favor, o Deportivo estivo aínda máis cómodo sobre o campo e deixou a posesión ao Lugo, que dominou o esférico, pero que non atopaba o xeito de chegar con claridade ata a portería de Lux. Preto do descanso, Insu anotaba o segundo a saída dun córner. Semellaba que na segunda parte o Deportivo non pasaría apuros, pero Lugo trocou a súa mentalidade, sobre todo coa entrada no campo de Pablo Álvarez. O interior dereito deu moita profundidade ao equipo e nunha internada súa o balón chegou a Renela, que recurtou distancias. O gol espoleu os albivermellos, que preto do final poñían as táboas de novo grazas a Renela e a piques estiveron de levar os 3 puntos. Agora os de Setién xa se preparan de cara ao encontro do sábado ante o Alcorcón. Despedímonos coa exposición Converxencias que se pode ver no museo, pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. But some